A simple proximidade a este xenio do cinema do século XXI transmite unha inevitable paz. Coñecímolo en 2010 grazas a todos vos sodes capitáns, un traballo co que conquistou tanto a crítica máis exixente como ao público. Despois chegaría Mimosas, coa que regresaba ao Festival de Cannes, outra oportunidade de achegarnos ao cinema de autor deste galego internacional que hoxe regresaba a casa para recoller o premio Cidade de Ourense. Son galego emigrante, cando un volve a casa teñen a comida feita, quentiña, e ademais non? Que o que é un premio, non? Que é un xesto de agarimo, non? Por parte dos teus, non? A verdade é que é unha ledicia, non? Volver a casa e que a cidade de Ourense, que é unha cidade cun profundo e longo linaxe de personalidades, tanto artistas como poetas, escritores. A verdade é que a cidade de Ourense que me deste este premio pois é unha honra e bueno, é unha responsabilidade tamén, claro. Entende a cultura como unha mezcla de identidades e asume a galega como propia. Encontra grandes historias en pequenas cousas e sabe como transmitir emocións. Vive medio ano fora de Galicia, pero segue de cerca a realidade do cinema galego. Penso que hai unha nova xeneración de cineastas con unha sensibilidade e unha determinación moi decidida, moi inspirada, e pareceme que hai as sinerxías ideais pois para facer cousas importantes, para que a cultura galega, tanto dentro como fora de Galiza, este ben representada. Laxe forma parte xa da historia do Festival de Cine Internacional de Ourense.